Ata o último momento, Vilanova tentará celebrar por todo alto o Momo de 2025. As malas previsións meteorolóxicas poderían obrigar a aprazalo, pero na organización confían en que ao final o tempo acabe acompañando. Ata o venres non tomarán a decisión. Sabemos que, que as previsións non son moi boas, vamos esperar hasta o último día a ver como se desenrola todo, pero hoxe por hoxe vamos manter o entroido desfile do Momo o día 9 ás 5 da tarde. Esta mañá tivo lugar no Concello a presentación do que denominaron a Festa das Festas dos Entroidos de Galicia. Xacobe Pérez volve facer de mestre de cerimonias dun evento o que este ano se suma tamén o humorista Pepo Suevos. Decir que as ganas de que se volva a repetir, como decía Tourís, que sabedes que lle vai moi ben na Diputación, que hasta luce un pelo a lo Bisbal, me droulle o pelo Bisbal, ten o seu toque rockero, disfrutando a tope, que se repita ese éxito de milleiros e milleiros de persoas que acompañan a este Momo, no Momódromo. No desfile deste ano agardase a participación de máis de 40 comparsas, sumando máis de 2.000 persoas. Todo, por suposto, nun ambiente moi festivo e ateigado de retranca e personaxes satirizadas. Como no vídeo promocional non faltarán nin Trump, nin a súa dona Melania, nin tampouco outro clásico do Momo, o dictador Francisco Franco. A actualidade que di, este é o ano de Franco. 150 actos en honor ao caudillo. Pois aquí, como di no vídeo, aquí había dous, un está enterrado, foronse desenterrar e apareceu, lóxicamente, dentro da trangallada que supón o entroido. Un entroido que conta con Melania, que conta con Trump, que conta con Abascal, que conta con Franco e cas súas escoltas, representados con dous cabezudos moi divertidos da comparsa daqui de Vilanova. Ademais, dentro da programación do Momo, este venres no Multiusos vaise celebrar unha festa infantil. No pabellón ás 5 da tarde, unha festa de hinchables, pintacaras para os máis cativos, como todos os anos, o venres 7, independentemente de si chove ou non chove, o do venres 7 vaise manter, sí ou sí, porque ao ser no pabellón a cuberto non vai ter ningún tipo de problema. E como sempre, manterase a incógnita ata o último minuto de quen é a personaxe que encarna o Momo deste ano. A única información que nos deron esta mañá é que no vídeo hai unha pista sobre quen é, aclarando que non é ningunha das personaxes que aparecen nesa grabación. Haberá que agardar, polo tanto, ata este domingo para desvelar a incógnita.